sorrido e hai xa mon risa acento las emoción. Entra aquí feliz para xantar, cando teñas fame de verdad. Danche pratos combinados sen igual, con receita moi secreta e singular. Danche pratos combinados pra soñar, dos faldrocas que pasan por este bar. Ahí está. Gracias. A laranxa foi a fonte e o limón foi atrás dela. A laranxa foi a fonte e o limón foi atrás dela. A laranxa trouxo a ola e o limón trouxo a panela. A laranxa trouxo a ola e o limón trouxo a panela. Bons días, Mónica, ponme un café, E a ruliña que non merendou, caeu no lanxe e la ficou. Dame un abrazo, cousa que non faço, dame un bisiño, cousa que non dou. Dame un abrazo, cousa que non faço, dame un bisiño e iso non me dou. Carallo, que alegría é hoxe, non? Será porque está o tempo soleado. Polo tempo non será. Será porque non está Miro? Mira que listiño. E onde foi? Dixo que ia facer un recado. Pois mira que sorte, porque este bar sen Miro pode ser un auténtico paraíso. Home, marchar marchou, pero... Pero nada de café, ponme unha cunca de chocolate ben quente, cunhas magdalenas da señora Carme. Pereira marchou, pero dixo que deixaba todo atado e ben atado. Si, non é o primeiro que pensa, pero el non está no bar, eu vou aproveitar como está mandado. Ponme ese chocolate, anda. Estou cho dicindo, Antón. Pereira avisou de que deixaba todo. Atado e ben atado, que si, muller, que non estou xordo. Queresme poñer o que che dixen, Pero como cho vou poñer? Estou cho explicando. Que? Isto non só deixou atado e ben atado o chocolate, senón tamén as magdalenas caseiras, Pero- as galletas danesas, Pero- as pastas Este inglesas. home está enfermo. Pois marchar marchou cheo de saúde, Vouche poñendo de sempre. Díchelo das novas sancións de tráfico. Algo vin na tele, non saben máis que molar, A molar. Fan moi ben en poñerse duros. A ver se algún se descollendo sentidiño ao volante. Sí, esta vez van en serio, Podes pagar ata 600 euros de multa. sí. Non, eu xa procuro conducir con precaución. Menos mal. Hoxe vou instalar un detector de radar no coche. Falta grave, 300 euros de multa. Tanto. Sí, e iso non é o peor, Pódente deixar sen carné. Pero que pasa, que non vou poder nin escoitar a radio sen que me persiga un garda. Non é para tanto. O carné será retirado por causas realmente graves. Acumular varias infraccións graves, conducción temeraria, ir baixo os efectos do alcohol, circular en sentido contrario. Non creo que haxa ninguén capaz de tantas animaladas. Habería que ser ben becerro. Aquí estou. Traio os pementos e todo iso que me encargaches. Xa fixeches toda a compra tan rápido. Eu sempre topo sitio para aparcar a primeira. Non como a vos, que perdedes o tempo dando voltas. Ten cuidado, Agora sacan cho carné se te pasas coas infraccións. Muller, eu aparquei ben. Deixei o coche no sitio de sempre, na mesma porta do cemiterio. Deixou o coche atrancando a porta do cemiterio. Dali non vai sair ninguén. E os que chegan, tampouco teñen presa por entrar. Ti és un irresponsable. Diso nada, pura lógica. Sí, e onde aparcaches diante da porta de urxencias? Claro, te dixerasme que fora por tomates, que era moi urxente. E se vou con urxencia, o normal é que aparque onde di urxencias, non? Pero, cuñado, e se chega unha ambulancia con alguén que ten un infarto? Eu que sei, miñoca. Eu entendo de aparcar, non de medicina. Vale, o que ti digas, marcho pro banco. Conduce moitiño, que hai moito animal. Vou andando, Miro. Ti calquera día vas ter un desgusto coa policía. Ainda vas quedar sen carné. Non empeces ti a esbardallar. A policía ni sabe que existo. Don Ramiro Pereira? Ui, mire, este sí que o saben. Que queres, fanfurriñas? E que vai querer? Virate multar por aparcares na porta do cemiterio. Non viras multarme por ese detalliño, non? No. Aí o tes la verca. Veñoche entregar este escrito. Moitas gracias. Pero eu non che son moito de ler. Prefiro ver a tele. Olimpia, poñe un café ao señor Garda. Trae, anda. E aquí pon que tes que entregar o carné de conducir. Entregarlo. Nada de café, dalle matarratos. Xa llo avisamos. Por aparcar mal un minutiño. No. Nos por iso non lle quitamos o carné a ninguén. Che me parecía a min. Non liches ben ata o final de todo, lista. Efectivamente. Quererá que entregue para darme un máis moderno ou algo así.
Anda, poño un café ben grande a este honrado funcionario. Non, nós queremos que o entregues por... Por acumular infraccións graves. Infeccións graves son as que vas acumular ti no fígado, pelouro. As infraccións detectadas son non respetar o sinal de stop, non respetar o cedo paso, non respetar o semáforo, adiantar en liña continua, conducirse en luces. Sen insultar, Sen luces do coche, xefe. Pois conducirse en luces pola noite ten máis mérito que con elas. Danos en propiedades. Por atropelar unhas vacas xa din danos en propiedades. Atropelache as vacas despois de reventar co coche o muro da leira, a casa dos propietarios e as paredes da corte, miro. Iso chamase puntería. En fin, que aí temos unha lista con máis de 100 infraccións. Sí, non ter seguro obrigatorio, non pasa a ITV. E por que teño que pasar a inspección da bicicula se eu estou perfectamente? ITV, Inspección Técnica de Vehículos. Aquí hai unha ben bonita. Conducir a 140 km por hora. Pois tampouco é tanta velocidade. Se vai en sentido contrario, sí. E os que ian en sentido contrario non serían os outros. Hai moito animal polas estradas. Abrevia, Pereira. Veña, se che din que tes que entregar o carné, xe sabe o que tes que facer. Sí, poñer unha barricada na porta, coller a escopeta e resistir. Se queren o carné que veñan buscalo. E valo facer ti soiño. Xa sabía eu que ia ter o apoio da familia nun caso así. Agora repartimos as armas e a munición. Ti toleaches, miro. Entrega o carné ao garda agora mesmo. Agora. É o máis intelixente que pode facer. E desde cando facelo máis intelixente é o millor. Eu pensei solucionar estes asuntos. Por algo son un home nauseabundo. Queres dicir un home de mundo? Iso. Imos falar, Pimpín. Veña, imos fora. Non teñas medo, invilino. Este onde vai? A ver, Pelandrán, non imos andar con voltas. Ti esqueces ese papeliño e eu douche 5 cromos de futbolistas. Un pouco de seriedade, Vale, douche 10. É a miña última oferta. Non quero cromos. 15, é a oferta final. Que non? Vale, douche 20. Esta vez é a derradeira de verdade. Vasme dar o carné. 25, por ser ti. Garda os cromos. Non queres cromos? Non. Vale, pois estou disposto a darche un cacho de empanada así de grande. Non, así de grande. Se segues así, Pereira, voute deter por tentativa de suborno. E iso é un delito moi grave. Veña, moi grave. Iso amañase cunha botelliña de Ribeiro. Agora queresme subornar para que non te acuse de intento de suborno, Mais ou menos. Es listiño ti, Non tes remedio, Pereira. Miro, que fas? Nada, este elemento corrupto que andaba a darme indirectas de que aceptaría un suborno. Deixa de facelo ridículo, Pastrán. Dalle o carné dunha vez e remata con isto. Pero limpiña. Nada de pero limpiña, e a lixeira. Ui, que carallo. Aquí tes carracho. Sabe a decisión. E cando vou van devolver? Iso xa cho dirán. Ata logo. Non che quitarían o carné, Pereira? Un injustiza. Son un pobre cidadán asoballado polo imperialismo. Un atropelo. Atropelos os que veñen aquí. Pitas, gatos, cans, ovellas. Ti es un exterminador. Na estrada sempre se cruza algún animal. Iso é o que pensarían as ovellas. Ti a calar, chuchumeco. Pasa, anda, pasa. Non hai infracción que non cometeras. Va, xa será menos. Botar pola xanela un obxecto con risco de provocar un incendio. Todo o mundo bota os cigarros pola ventá. Pero vostede botou un cóctel molotov contra o banco. Aí sí. E dos intereses que eles cobran non di nada aí. Exceder o nivel de fumes, gases e ruídos. A fabada, xa se sabe. Refírense ao coche, pasmón. Como eu son defensor das enerxías limpas, boteille un pouco de deterxente a gasolina. Vai ser iso. Aquí non falta de nada. Carreiras non autorizadas entre vehículos. Claro que estaba autorizada. Ali había un sinal ben grande que poñía carreira a 200. E eu non pasei de 200. Iso era que a 200 metros estaba o desvío para a vila de Carreira, provincia da Coruña. E isto de insultos aos axentes de tráfico, que? Xa sabedes como son de mixíricas. Pois non sabemos, non? Chamasdes idiotas e parvos e xa pensan que os estás insultando. Mira, sácateme de diante agora mesmo, Vai facer o que sexa. Leva a cartilla ao banco e que che actualice. Podo levar o coche? Acaban de quitarche o carné e pregunta se podes levar o coche. Muller, xa sabes como conduzo eu. A min é difícil que me paren os gardas. Claro. Pois nada, home. Por suposto que podes levar o coche. Estupendo. Ven comigo. Vale, ata loguiño. A ver, Tuto, que miro quere levar o coche para facer uns recados. É que eres un coche axeitado, non? Iso é. Non preferirás un camión? Un camión? De veras podo levar un camión? Home, claro, é ben grande. Van saber o que apartarse cando chega Pereira. Se vas ao banco vas poder entrar con el ata o despacho de Antón. Pero isto que é? Un camión?
Pero se queres un tractor tamén teño, Eu referíame a un camión de verdade. De momento aprendes a levar ese. Pipi, paso a Fernando Alonso. E nada de correr, Me cajo na gasolina. Non lle pises moito, Miriño, o importante é chegar. Prudencia, xefe. Que padre, vi un novo vehículo de Miro. Non vin, viña pensando. Don Nicanor, pásalle algo? Non, muller, a vida, que ten cada cousa. Pero nada. Algo lle pasa. É que prefiro non falar do tema. Os asuntos de saúde son delicados. De saúde? Sí, pero non. Non quero ser deses pesadiños que falan e falan dos seus síntomas, dos seus achaques, do maliños que están. Pero vostede está mal. Mal non. Estou Estou fatal. Teño unha dor, todo por aquí, e máis polo lombo, tremendo. Levo 7 noites sin dormir, e polo día case non podo moverme. Teño uns ataques, uns espasmos. Pero está enfermo, padre? Non, filla, non é nada importante. Ai, vedes, isto é o que non quería, chamar a atención. Agora todo o mundo vai falar de que vou morrer. Sí, a xente sempre exaxera. Oxalá. Como xalá? Pero vostede non vai morrer, padre. Prefiro non contestar esa pregunta. Non quero causar alarma. Alarma? Sí, os amigos empezan a preocuparse cando lles contas que só che queda unha semana de vida. Unha semana? Ou se cadra menos. Pero 6 días son moitos días e o sabes aproveitar. Quero pensar así, con optimismo. Pero que lle pasa, padre? Pois unha cousa, todo por aquí adentro. Teño unhas pedras, así, como a puños. O conducto da vesícula, impactado, unha inflamación tremenda e cunha infección, e aínda por riba, acompañado de gangrena e con perforación. Ai, vai haber que operar a vida ou morte. Pero é tan grave. Gravísimo. Xa lle expliquei ao médico o diagnóstico. Explicaría yo o médico a vostede. Non, molleriña. Eu cando fun ao médico xa sabía o que tiña. Pero non entendo. Ven vos todo aquí, ben clariño. Estivo lendo Sermatoste. É o meu libro preferido. Vaya, non o lín todo, porque, por exemplo, o capítulo... sí, o da síndrome de Schopenhausen. Empeceino 2 veces e tiven que deixalo porque logo polas noites non podía dormir. Síndrome de quen? De Schopenhausen. Afecta a unha persoa entre 10 millóns, pero a quen lle toca, empezan a caerlle o pelo, as orellas... Xa, padre, xa. Mire unha cousa. Vostede non será un pouquiño hipocondríaco? Unha desas persoas que se obsesionan coas enfermidades. Non, eu preocúpome pola saúde como a calquera, pero obsesionado non, de ninguna maneira. Ui, Pauliña, eu miraría esa tose tan fea, Non, se só foi que... Che, a tuberculose está volvendo cunha forza. Ou se cadra, gripe asiática. Pero, padre... Che, é que... E ti xa estás entrando na idade de vixiar a vesícula, que non che pase como a min, Mira, por exemplo, aquí está, mira. A vesícula expulsa a bile a través do conducto cístico, pero cando hai unha alteración... Padre, o médico estivo de acordo co seu diagnóstico? O médico mandoume ir mañá ao hospital para facer un exame, pero eu benlle vin que sabía o grave que era. En que llo viu? Pois en que facía bromas e dicía todo o tempo que non era nada. Entón? Clarísimo, non se atreve a contarme o que teño. Non sería que facías bromas e dicía que non era nada, porque non é nada? Non vos esforcedes en animarme. Esta cruz teño que levala eu só. En fin, marcho, que teño que resolver un asunto. Ai. Pois sí que lle deu forte, Está todo amorriñado, pobre. Habería que facer algo, non? Sí, eu cando volva colócolle os fascículos de saúde e o libro do médico na casa. Puto. Que? Digo que habería que facer algo para que deixase de pensar nesas andrómenas. Se el ten ese hobby. Vale, deixo o fascículo no seu sitio. Unha pena, esta semana trae unhas tiritas de regalo. Olimpia, ti viches don Nicanor? Estes días anda algo maliño. Non será nada, pero o pobre preocúpase tanto. Preocuparse é un hipocondríaco perdido. En vez de novelas de terror, le libros de medicina. Eu notelle que necesitaba apoio, que estaba buscando atención, cariño. Esa sensación tive eu onte. Podíamos facer algo. Xa, pero que? Paula sempre ten boas ideas. Pois sí, claro, por exemplo, case mellor pregunto ya meu pai. Sí, moi boa idea. Ainda debe estar na casa. Agarda que vou contigo. Mónica, volvo agora, Vale, chao.
Chao, Tuto. Chao. Mónica, digo eu que como esta semana sai a biblioteca de remedios caseiros, se cadra era un bo detalle para don Nicanor. Coa primeira entrega regalan unha cabeza de allo, que cura todos os males. Tuto. Que eu non o dicía por vender un libro máis, que a min estas cousas sacamas das mans. Xa, ti dicíalo por axudar. Exactamente. Remedio caseiro infalible voucho dar eu a ti. Chámase bocata de queixo do país. Non é mal remedio ese, non? A estenose hipogástrica aguda caracterízase polas molestias na zona ventral anteroposterior. A zona ventral anteroposterior é esta, non? Non, esta. Ai, tanto ten, a mí doime as dúas. É precisa intervención cirúrxica urxente antes de 24 horas. Pero eu estou cun pena pataqueira. Eu creo na vida eterna, pero non teño presa, A cousa echa así, Pedriño. Ese home non está ben. Tiñas que velo, está deprimidísimo. O mellor sería facerlle un agasallo. Algo pequeno, pero que demostre o noso afecto. Iso, que note que nos preocupamos por él. Ele é moi aficionado á arte. Se cadra un libro sobre igrexas e catedrais, sería un bonito regalo. Xa, pero el prefire a arte que se come. Unha empanada ou así. Se está maliño, non pode comer animal. Pois eu digoche que lle pos diante un xamón e resucita, como Lázaro. Mellor algo que lle dure. Unha cámara, unha pluma estilográfica. Xa pensarei algo. Moitas gracias, Pedro. Nada. Quería pedirche outro favor. A Miro quitaronlle o carné de conducir. Ai, sí. E logo que fixo. Algo de todo. O raro é que non lle quitasen tamén o DNI, o pasaporte e ata a cartilla de seguridade social. Teño un amigo na oficina de tráfico que me debe algún favor. Evaristo. Xa farei algunha xestión, non te preocupes. Agradezocho, Pedro. Ata logo. Ata logo, chao. Non merques unha atrapallada, Esas luras. Hola. Bos días. Hola. Oiches, a tua xefa parecía algo preocupada falando aí fora con Tuto. Don Nicanor pensa que anda mal de saúde. Van ver se poden facer algo para animalo. Pois eu ando algo mal tamén. Ti? Si, noto como que me sobe a tensión cada vez que entro neste bar. Xa. Ti o que necesitas para baixar esa tensión e compartir uns viños comigo? Aí falaches, cando? Agora mesmo? Perfecto. Precisamente se non teño moito que facer. Pois traes 2 caixas de Ribeiro, 2 de Rioxa e 2 de Amandi. A isto lle chamas ti con... E mañá tampouco, teño todo ocupado. Pero nós necesitamos o viño. E por que non vai Miro co seu coche polo almacén? Porque lle quitaron o carné. Non me extraña. Pois vai ter que apañarse. Agora anda con outro vehículo, un co que non pode facer burradas. Supoño. O carallo. Hasta logo. Miro! Se vas a pé non podes ir polo medio da rúa. Non ves que vou cun camión, abogado? E logo non te ollos na cara ou que? Pita, pastrán, pero eu respeito o límite de velocidade. E logo din que o que conduce de calquera maneira son eu. Que, Pereira? Ves pedir un crédito para cambiar de coche? Vai na rañar, galdrallas. Veña. Si, xa lle teño os balances preparados, señor Gutiérrez. Son eu. Pero, cuñado, ti non sabes chamar a porta antes de entrar? Sí. E por que non o fas? Porque tamén se entras en chamar. Atende, Repolo. Que? A policía deume este papel. Quitaron o carné de conducir. E logo que fixeches? Eu non fixen nada. Non respetar o stop, non facer caso dos sinais da policía, non usar os intermitentes. O que eu dicía, quítame o carné por non facer nada. E a min que me ves contar? Teño que recuperalo, Monicaco. Estar sen ele eche un problema. Moi ben, Miro, ti tes un problema máis, pero o mundo ten un problema menos. Que faz con isto? É que, mentres non teño carné, o limpia deixa mandar con el, pero non é o mesmo. Así a xente non te respeta. Cuñado, a mí nesta oficina non me pagan por oír as túas parvadas, Tampouco che pagan por dormir e ben que dormes. Ai... Bos días. Bos días, padre. Que quere? Pois un extracto da miña conta. Con tantos cartos, pillabán. Por deixar as cousas en orde. Xa. Como en orde? É que mañá vanme facer un exame da vesícula. Non será tan difícil como o exame de conducir. E como dalí seguro que vou para a mesa de operacións, claro.
Claro que? Pois que estas operacións a vida ou morte xa se sabe. Pero que di? Oiches iso, cuñado? O padre pensa que vai morrer da vesícula. Aí sí. Pois non se esquece de min no testamento, que para pedir ben que se acordou sempre. Pero trata de animalo, pastrán. Sí. Anímese, reverencio. Eu asegúrolle que o que me deixe vai quedar en boas mans. Serás tú, Zaro. Veña, padre, non sexa tan pesimista. Oxe, coas novas técnicas non ten nada de que preocuparse, Seguro. Sí, nos tanatorios modernos dá gusto. Hai cafetería, aire acondicionado. Cala, pelouro, ninguén morre da vesícula, padre. Ai, eche moi traidora. Sí, como lle pasou a tía Dosinda. O médico díxolle que estaba mal da vesícula e os 2 días zas. En serio? Sí. Non, cuñado, a tía Dosinda morreu atropelada por un tráiler. Non digo que iso non influíse, pero estaba mal da vesícula. Trata de darlle ánimos, pelouro. Vale. Non, Antonciño, eu ben sei a verdade. Unha operación destas é como xogar a ruleta rusa. Aí está, home, así me gusta, que o mire polo lado divertido. Don Nicanor, vostede máis eu imos dar un paseiño, sí? É que non teño moitas ganas. Xa verá como lle presta. Vou canda vos para animar. Non, cuñado, ti vai animar o bar, que seguro que quedou moi aburrido sen ti. É certo, seguro que me botan de menos. E que pasa co meu carné, Monicaco? Dille a Olimpia que prepare uns fideos con ameixas, Iso non ten nada que ver co meu carné, malandrín. Iso digo eu, é que ven sacar o tema do carné se estábamos falando dos fideos. E con moitas ameixas, cuñado. Ala, pase, padre, pase. Il mondo non si è fermato ma un momento, la notte insegue sempre. ¿Sí? Hola, Olimpia. Mira, necesito que Miro me vai a buscar unhas medicinas á farmacia e que me as traia pola tarde. Pois non vai poder ser. A Miro quitaron o carné de conducir. E logo que fixo? Ui, se queres saber todo, mellor mandolle un fax e rematamos antes. Claro, conduce como un tolo. Non, son os tolos os que copian del. A ver se lle podo levar eu as medicinas. Pero se cadra mañá, hoxe ando bastante ocupada no bar. Moi ben, ata logo. Ai, non si ha fermato ma un momento. A ver, Enrique. Aí está. Vaya panorama, Mónica. A señora Carme se medicinas e Miros en carné. Pois co viño pasa o mesmo. Paspi está ocupado e como Pereira non pode ir ao almacén por unhas caixas. Pois estamos che ben. Para ser condutor de primeira... Onde te metiches? Uf, é que non sabes como estaba o tráfico. Xa te vin antes, parando os coches para que pasase o teu camión. Se paraban era porque eu tiña preferencia. Ou porque te botabas no medio e non lles quedaba outra. Mira quen foi falar. A ti pareceche bonito andar bebendo polos bares mentres conduces. Eu non estou conducindo. Non cambies de tema, delincuente. Mellor vou para fora co viño. Vai, home, vai. Alá. Hola, vaya, o famoso artista do camión. Famoso? Nun par de horas fíxose famoso en toda a vila. Serás chanfonetas. O artista do camión, Alpabarda. Pome un albariño, Mónica. Vai ter que ser outro. Outro, e logo? Como pastrán de Miro estás en carné, andamos mal de viños. Falando do carné, pasei agora por tráfico e traio noticias. Ai, sí, e son boas? Técnicamente pódese dicir que a Miro non lle retiraron o carné. Non. É máis, deronmo para que cho devolvese. Xa sabía eu. Era un abuso contra un cidadán honrado e cumpridor. Un abuso? Pero como pode ser que yo devolvan? Tía calar, Carabela. Iso demostra que Miro Pereira é un condutor prudente por Anastasia. Será por antonomasia. Tamén. Pois gracias, Pedro, non sabes que alivio. Aínda que non me explico, a verdade. Pois mandaronme que lle devolvese porque este carné non vale para nada. É falso. Falso? Unha copia trapalleira. Aquí o pon en letras grandes. Uso infantil. Oh, pero Miro, ti de onde sacaches isto? O carné, eu adquirino moi honradamente. Merquellou un señor que os vendía na feira de Mondoñedo. Vendíos na feira? Sí, e tiven que pagar daquela case 1000 pesetas e cambiarlle a foto. A que traía era de Pedro Picapedra. Pois non sei para que se molestou en cambiarlla. Son os dous igual de prehistóricos. Andaches por aí anos e anos conducindo cun carné de xoguete. Xa, pero o coche era de verdade. Pero ti sabes o que significa iso? Sí, que os que sacan o carné de verdade son parvos. Tantas clases e tanta leria. Mira, colle unha bandexa e sai da miña vista, que hoxe non respondo dos meus actos. Vale.
Na oficina de tráfico, Evaristo mandoume saúdos para don Nicanor. Pois se ven por aquí xa me direi. Tiveches tempo de mercarlle o agasallo? Pois non, pero non te preocupes, só fago hoxe. Que agasallo é ese? Un agasallo que queremos facerlle a don Nicanor, como anda algo maliño. Pois unha coroa de flores faríalle ilusión, poñéndolle os teus amigos do Suizo, e así facemos propaganda do bar. Un detalle para animalo, xefe. Precisamente, cando pode gozar da coroa é agora. No enterro só lle vai dar igual. Xa pensarei eu algo. Gracias, Pedro. Fixeche la boa, Miro. A ver agora quen leva o coche para ir facer os recados, para levar a nena ás clases de música, para traer a compra. Miña nai xa podía conducir. Non vai poñerse estes anos. Pois que o leva Raquel. Raquel é unha nena. Con vos non se pode nin falar. Sempre tedes algo que dicir en contra, repugnantas. Ademais, a ver como vas pagar a multa que che vai caer por todas esas falcatruadas. Cóbrame, Olimpia. Xa che cobro eu, King Kong. Son 2.000 euros. Pero ti es parvo, Miro. Tes razón. Son 3.000 euros, fura bolos. Miro, deixa de esbardallar. Acabas de preguntarme que como ia pagar a multa. Ves como aquí non se pode ter ideas? Estás convidado, Enrique. Gracias, Olimpia. Faneca brava. Hasta logo. Nicanor está que nos levanta a cabeza, Bos días, padre. Que, padre? Como está? Ben, está feito un campeón. Non é máis que velo. Perfecto de chapa pintura, O malo é o motor. Sabíades que a inflamación de vesícula é frecuentísima nas montañas de Chile? Sí, pero isto non é Chile, home. Xa, pero un bisavó meu era argentino. E Argentina e Chile están pegadiños. Ande, non pense cousas malas. Deus aperta, pero non afoga. Pero desta vez ou me vai quitando a man do pescozo ou non sei que che diga. Ala, padre, ala, imos tomar un café, Prima, pon un café para don Nicanor e unha cervexiña para min, Agora mesmo. Non me apetece moito. Pero, home, que nunha operación poden ocorrer tantas cousas. Non pense que operacións, padre. Se cadra é tan grave que xa nin se pode operar. Cala, Miro. Vostede o que ten que facer é pensar menos e comer máis. Apetecelle un pouquiño de empanada? Si, home, goce da vida, que total son 2 días. Xa, iso é fácil de dicir, pero deses 2 días un é para ir ao quirófano. Pois goce da vida, que total é un día. Miro, vai recoller a terraza. E se recollo onde sentan os clientes. Miro. Vale. E logo din que o parvo son eu. Por certo, padre, un amigo seu de Pedro que traballa en tráfico mándalle recordos. Don Evaristo. E logo Evaristo pasou por aquí. Pedro foi no ver porque a Miro lle quitaron o carné. Ao final non tiña carné nin nada. Este Miro é un fenómeno, Eu non lle vexo a gracia, listo. A ver agora que fai. Vostede que ten amigos niso, a mellor sabe que pode facer Miro. Moi fácil, presentarse ao exame. Nada máis. Ademais, convén que o aprobe, claro. Pero aprobar non é fácil. Ai, muller, Evaristo, que precisamente o examinador é che un home moi estricto, mais non che podo dicir. Xa. En fin, vou buscar a Raqueliña ao colexio. Ánimo, padre. Miro, xa sabe lo que hai. Se queres quitar o carné, vas ter que estudar. Vou ter que presentarme ao exame. Por suposto. Necesitamos que conduzas, pero con carné. Me cajo nos tapacubos. Vas necesitar o libro para aprender o código de circulación. Paula sacou o carné hai pouco, aínda terá o dela. Pois sí. Suba a súa casa, a ver se cho deixa. O libro é todo material didáctico. Ui, que leria. Veña, bule. Prima, eses fideiños con ameixas están preparados. Eu pensaba que os percebes non comíades ameixas. E agora, un pouco de relax antes do xantar. Salmón de Noruega, queixo do país, xamón pata negra e un boviño. E música de Mozart. Roy, vai abrir. Ao final que lle mercaches ao padre Nicanor? Pois nada, non tiven tempo. Pero xa saberás o que lle vas mercar. Sí, muller, sí, tranquila. Shh. Este é un momento sagrado. Mozart, só un terremoto me deixaría sen el. Papá, hola, bogaducho. Aí tes o terremoto. Miro, esti. A que se debe este honor? Pois xa ves, pasaba por aquí. En que podemos servirte? Home, pois podíasme servir un viño. Anda, e temos tapas. Non son as croquetas que poño eu, pero por non facerche un desprezo, será salmón de verdade. Por suposto. E será gratis, non? Home, non xo penso cobrar. Coitadiño. Isto, viñas por algo en concreto ou só por tocar os fuciños? Digo, por falar cos veciños. Non, por algo en concreto. E ese algo en concreto, que é? Claro.
Teño que sacar o carné de conducir. Quitaroncho. Unha injustiza que dá noxo. Algo oín sobre ese asunto, sí. Díxeme Olimpia que é completista. Podíame deixar todo o seu material británico. Será material didáctico. Os libros cos que Paula estudiou o carné de conducir. Se te refires ao DVD de Ben-Hur, sí, está aquí. Jejeje, moi gracioso. Falamos disto, piollo. O código de circulación, a carpeta e o libro de exercicios. Estupendo. Entón, marcho. Por hoxe xa foron bastantes molestias. No, Miro, tranquilo, ti non molestas. Digo, para min, home, por ter que vir ata aquí e todo iso. Xa. Miro, a fonte. Claro. O que tes que levar é isto. Chao, papón. Olimpia, eses fideos con ameixas teñen un cheiro insuperable, Chégate aquí, Xa avisarei cando estean. Vale. Cuñado, xa tes ese libro? Teño. Pois ala, a darlle duro, Merda. Tuto, unha partidiña, Así me gustan os homes, sen medo. Óntote. Solte. Isto é ben doado. Prohíbese levar abertas as portas do vehículo, abrilas antes da súa completa inmovilización e abrilas sen comprobar previamente que non hai perigo para outros usuarios, especialmente cando se refire a condutores de bicicletas. E ti entendes ese artigo? Por suposto, que non se poden levar abertas as portas da bicicleta. Xefe, as bicicletas non teñen portas. Por iso non se pode levar abertas, lista, porque é imposible, e logo din que parvo son eu. Ti crees que vai ser capaz de estudar o código El Soiño? A ver se entendes isto. O condutor dun automóvil ou dun vehículo especial con peso máximo autorizado superior a 3.500 kilogramos circulará pola calzada e non pola beira vía. Pois que as gordas de máis de 3.500 kilogramos non poden ir descalzas pola beiriña da ría. Estás seguro? Resuminche un pouco para que me entendeses, piraña, pero ben sendo iso. Vostede non é máis bruto porque non practica. Ai, agarda aquí, desastre. Desastre. Será faneca brava. Antón. Olimpia, eses fideos xa están preparados. Remato a partida e vou, Escoita, Miro non entende nada do código de circulación. Que esperabas? Arrastro. Pois hai o que meter na cabeza como sexa. Como non lle fagas un burato. 20 bastos, Carallo. Atende, bandallo. Podías axudarte un pouco? Miro, e desde cando me relaciono eu con animais? Tens razón. Pois xa manterei lonxe de ti as ameixas, que tamén son animais. E as nécoras e os percebes. Muller, tampouco tome esas cousas ao pé da letra. Pois movo cuiño, Antonciño. Aí o tes. Que, cuñado, estou dando moito? Botándote un ollo, porque isto... hai algo que non entendas, xenio? Un par de cousiñas soltas. Pois pregunta, home, pregunta. O que non entendo é... Que clase de criminal capagrillos, desgraciado, imbécil, trastornado escribiu esta trangallada? Iso é formular unha dúbida, sí, señor. Pero Miro... Digo con todo cariño, porque se nota que está moi ben escrito. Non se preocupe, Antón vai dar unhas clases. Eu? Sí, estaba desexando, non ve? Ala, para a sala, para concentrarvos. E non baixedes ata que saiba as 10 primeiras páxinas do libro. Prima. E ben aprendidas. Despois pensolles preguntar, como na escola. Veña. Ti crees que Antón conseguirá algo? Non sei, pero vai descubrir que ademais das nécoras e das dentoras hai algún outro animaliño no mundo. Moi ben, cuñado, para un momento. Mira, o primeiro que debes saber é que isto é o libro que explica o respeto e a convivencia nas estradas, Cando quedas sen munición, claro. Esas son as normas que todos debemos seguir para evitar os accidentes. Imos memorizar o artigo primeiro. Venga. Os 10 primeiros xa os teño memorizados. Ai, sí, a ver. Sí, mira, artigo primeiro, artigo segundo, artigo terceiro, artigo cuarto, artigo quinto. Vale, Miro, vale, es unha máquina. Sí. Pasamos a parte práctica, Vale. Verás, os sinais hainos de varias formas. Os triangulares sempre significan perigo. Este, por exemplo, ten un home traballando. Que significa?
Pois que traballar é perigoso. Iso sabe todo o mundo. Non, Pastrán, que hai obras na calzada e, polo tanto, hai que reducir a velocidade. Vale? Este sinal ten unha vaca debuxada, non? Sí. Que significa... Avisará do perigo de comer moita carne, polo colesterol. Non, cuñado, significa que pode haber animais soltos, Miña nai vai andando a todas as partes, pero non é para faltarte o respeto. Hola. Póñalle o xantar, padre. Uns fideos con ameixas, arroz con polo, xamón asado. Non, graciñas, non teño fame. Hola, Pacholiña, que tal no colexio? Ben, pero ti Nicanor está un pouco raro, non? Está preocupado, como mañá ten ese exame no hospital. Estes días necesita un pouco máis de cariño. Ten o teu álbum de autógrafos? Sí, sempre levo na mochila por se parece Ronaldinho polo bar. Pois vai onde el e pídelle un. Un autógrafo? A él, por qué? Por ser o mellor tío do mundo. Ti di que así, que lle vai gustar. Vale. Tío, firmasme un autógrafo? Pero eu non son famoso. Sí, pero é o mellor tío do mundo. Ai, que riquiña. Dame un bico. Ui, ti se que era a mellor sobrinha do mundo. Vaya, padre, parece que o vexo máis feliz. Ai, esta nena que é unha melindreira. A ver se así pensa menos en enfermidades e parvadiñas. Tedes razón. Podendo pensar nesta nena que é tan guapa, tan lista, que vai ser unha fenómena. É que eu non o verei. Pero que pasa, padre? Coa ilusión que me facía a min casala cun economista de boa familia, bautizar os seus fillos. Vaya éxito. Anda, vai recoller a mochila. Este sí que é fácil, cuñado, fíxate. Debaixo pon 300 e M, Marulo o que vai a menos de 300. Como vai ser iso, Miro? Pois non sei, con M, moinante, mamón, marajota, mandril... Iso é cambio de sentido a 300 metros. Ves? O que eu dicía. O que eu dicía, fíxate neste. Unha raya continua quere dicir prohibido adiantar. Unha raya descontinua... Que andaban escasos de pintura e pintaban un pouco sí, outro non, un pouco sí, outro non, digo eu. Estás moi verde, Miro? Mira ti, a berberecha do grero. Unha pregunta de lógica. Ti vas por unha estrada e ves un accidente. Hai feridos, Feridos? Sí. Se o código empeza a poñerse violento, non sería mellor que a nena marchase? Pero, Raqueliña, vai lavar as mans. Xa te avisará Olimpia para xantar, Vale. Vas pola estrada, ves un accidente. Hai feridos. O típico. Sí, xa entendo. Que farías? Parar. Parar, sí, señor, acertaches unha, Miro. Claro que acertei. Así foi como conseguín esta carteira tan bonita que teño. Roubaches ya a un accidentado? Sí, a él o único que lle preocupaba era que viñese a ambulancia. Pola carteira nin preguntaba. Pero ti és un trastornado. Home, sería de parvos deixar pasar unha oportunidade así. Será mellor que o deixemos, Miro. Ti de circulación és un desastre, vale? É de estar tanto tempo no bar de pé. Falo do código de circulación. É imposible que aprobe o exame. Pois se non aprobo, Olimpia vai nos matar os dous, pelouro. Non, xa, o único xeito sería, pois, cunha boa recomendación. Boa idea. Sí. Collo o examinador, poñelle escopeta na barriga e recoméndelle que me aprobe. Que non, animal. Don Nicanor dixo que coñecía o examinador, un tal Evaristo. Se cadra o enchufe que necesitas. E se Nicanor e el son tan amigos, Nicanor é o medio ideal para chegar ata el. Claro, collemos locura de refén e mandamoslle unha orella ao examinador, o tal Evaristo, para que vexa que estamos dispostos a facer unha animalada. Non, home, nada de violencia. Imos falar co Curiña agora mesmo. Agora. Veña. Aí está o cura, cuñado. Vou falar con el. Mentres ti espera por aquí, vale? Ai, que padre, como andamos, Xa ves. Non lle dela la to padre, que non está para contos. Xa, muller, xa. Mire unha cousa, don Nicanor. Vostede coñece o examinador ese do carné de conducir? A Evaristo? Claro que o coñezo, home. Precisamente está casado cunha muller que abriu un restaurante preto da parroquia. O restaurante A Flor do Perexil. E podíamos presentar? Supoño que sí, xa logo. Nada, quería pedirlle un favorciño. Se lle queres pedir un favor, mellor que yo diga Pedro. Eche moi amigo del. De Pedro Barreiro? Sí, Evaristo estalle moi agradecido. Sei que o axudou nalgún asunto. E cal é o favor que lle queres?
Supoño que non terá nada que ver co carné do túzaro ese. Non, home, non. Como pode pensar algo así, padre? Porque Evaristo é un home moi serio, Sí. Nada de manganchas ni de enredos. A súa lei é seriedade no traballo. Como ten que ser. É que hai cada un por aí que... Sí, seriedade e comer ben. Sí? Sí, ten uns gustos algo particulares, pero encántalle comer. Pois que interesante, Pois xa ves, pero aínda non me dixeches que lle queres. Un asunto relacionado co banco, pero xa falo eu con Pedro Barreiro, Pois nada. Gracias, padre. Veña. Que tal, miñoca? Perfecto, cuñado, asunto resolto. Ai, sí. E logo que dixo cura? Pois que o Evaristo ese é un home serio e formal, un cidadán exemplar. Estupendo. A mí non me gusta tratar con trapalleiros. Un momento, piollo. O que nos necesitamos é que sexa un delincuente, non un cidadán exemplar. Xa, pero polo visto o tío é inimigo dos enchufes e das manganchas. E iso para ti é que o asunto esta casa resolto. Cuñado, as silveiras teñen orellas. Pois, se hai que cortar algunha orella, córtase andando. Imos falar un sitio máis discreto. Se ese Evaristo non é un curruto, a ver que facemos, Badulaque. Tranquilo, cuñado, non esquezas que teño dúas informacións. Unha, é amigo de Pedro Barreiro. Do abogado das silveiras? Xusto. Que un fulano tan honradísimo andase con malas compañías era de imaginar. Xa, pero iso permítenos un cambio de estrategia, Podemos encargar ao chisgarabís de Pedro que fale con el, non? Non querería, non lle van as argalladas. É certo. Tratar con esa xente tan decente aburra calquera. Sí, pero aínda queda a segunda información. A Evaristo encántalle comer ben. Como a todo mundo, non, chincheta? Exactamente. Nicanor dixo que era un home de gustos algo particulares. Será un siberiano deses. Un sibarita. Iso. E a nos que? Pois que seguro que sabe apreciar un bo xamón da Fonsagrada, que é o que lle imos regalarnos. Iso sí, con intelixencia. A min regalar un xamón en vez de comelo pareceme de pouca intelixencia, cacarelo. Pero, cuñado, ti és un home amante das tradicións. Sabes que nestes casos un bo xamón é man de santo. Pero ese Evaristo é un repugnante. Non vai querer oír falar de xamóns, nin de enchufes, nin de nada. Pero é que este xamón é distinto porque yo vai entregar o seu amigo Pedro Barreiro. E ti como sabes? Porque todo vai suceder segundo o plan creado por unha mente privilexiada. Pois eu non che teño ningún plan. Falo de min, pastrán. Imos aproveitar que Evaristo lle debe un favor a Pedro Barreiro, xa verás. Farfallás, entregas a todo gas. Paspi, son Antón, necesito un xamón da Fonsagrada, que sexa grande, cun punto de curación perfecto. Estás feito todo un gourmet. É que é para un compromiso moi importante, ten que ser algo moi especial. Pois algo moi especial eche moi caro, colega. Vale, Paspi, non repares en gastos. Vale. Entón vas levar a nai de todos os xamóns. Unha peza super guai. Para cando a queres? As 4 na miña casa. Oído, cociña, marchando un xamón da Fonsagrada. Todo solucionado, cuñado. Agora necesito un autógrafo, Por suposto. A mí gústame tratar ben os meus fans. Pero que dis, pastrán? Vai polo álbum de autógrafos de Raqueliña. Sempre o levan na mochila. E para que o queres, virulillas? Pois porque imos necesitar unha das firmas que ten aí. Paula, son Antón. Despois podes pasar polo meu apartamento. Estupendo. Gracias. Pi. Paso xamón. Cacho exemplar, Paspi. Estupendo, Auténtico xamón da Fonsagrada, como ti me dixeches. Deixa que veña con papá. Primeira pasta, 150 euros. Tanto chuchumeco. Es que este xamón eche unha peza única. É a nai de todos os xamóns. Non necesitamos a nai para nada. Unha tía segunda válenos igual. Cuñado, non lle vas levar calquera cousa a don Evaristo. Xa sabes que el ten un gusto moi especial. Que carallo. Aquí tes, tirillas. 150. Ala, pois aí quedades co xamón da Fonsagrada, que a todo mundo lle agrada. Ala. Miro, xa imaginarás o que imos facer agora. Sí, co traballo que dá isto de sacar o carné, ben podíamos recuperar forzas probando o xamón. Quieto, non sexas burrome.
O seguinte paso é este. Aquí está, mira. Unha nota de Pedro Barreiro pro seu amigo Evaristo. Goce deste rico xamón e non me dé as gracias. Como di o refrán, despois de comer xamón, calquera pasa o exame feito todo un campión. Exactamente, cando vayas a examinarte ou entrar no coche, dirás: despois de comer xamón, calquera pasa o exame feito todo un campión. Non si, chiscaslle un ollo a don Evaristo. E o Papa Berzasés entenderá que eu son o do xamón e que vou recomendado polo abogado. E o aprobado será seguro. Agora só falta a asinatura de Pedro Barreiro. Iso é ben doado. Sí. Barreiro é con H ou sen H? Barreiro non leva H, home. Ademais, para que a letra se pareza a de Pedro hai que facer as cousas ben. Ai, sí, pois que así no propio Pedro. Non, home, imos copiar a asinatura daqui. Deixame a min. Eu de cativo fixen un justificante coa letra dos meus pais para non ir a clase. E funcionou? Claro que funcionou. Expulsáronme e pasei meses sen ir. O carallo, miro, será mellor que a faga eu. A ver, déixame copiar. Aquí. Pedro Barreiro. Aí está, perfecto. Cuspidiña a de Pedro, Agora, cuñado, só falta meter a nota esta co xamón e xa está todo listo. Venga, axúdeche eu. É Paula, vai abrir. Sí. Que me querías? Queremos que nos fagas un pequeno favor. É fácil, cariña Panchoa. Tes que levar ese xamón ao propietario do restaurante que hai xunto á parroquia. O restaurante A Flor do Perexo. Ese mesmo. Pero é que... Queremos agradecerlles un favorciño que nos fixeron outro día. Sí, o típico favor que lle fan a un nese restaurante. E non é unha maneira algo rara de agradecerllo? Rara, non, ti fai no ela. Vasme dar algo para que vaya ao cine? Sí, muller, queres ir ao cine? Aquí te la carteleira. Miro, dalle 5 euros, home. Me cajo no cinemascope. Aquí tes, cupletista, e xa podes marchar agora mesmo. Tranqui, en media hora estou de volta. Estupendo, Paula. Chao. Non sei que me dá que marche así. Tranquilo, Paula sabe moverse. Non, home, falaba do xamón. Que a filla de Barreiro leve o xamón reforzará a autenticidade da nota. E pensarán que vai mandada polo abogado. Por certo, vasme explicar o plan, sí ou non? Cuñado, o plan é o que acabamos de facer. Xa o sabía, home, era para ver se o sabías ti. Aquí tes. Gracias. Hola, Mónica, dame unha lata. En dar a lata neste bar somos expertos. Roy, sabes se teu pai ten xa o agasallo de don Nicanor? Pois non xo sei, marchou pro despacho, tiña moito chollo. E tu irmás saberá algo? Paula marchou facer un recado. Sexa o que sexa, seguro que o abogado acertou. Pois vale, gracias, Roy. Veña, ata loguiño. Chao. Vaya, o distinguido profesor e o seu alumno favorito. Levades todo o día arriba e abaixo e non vos vin estudar nada. Pero que dis? Mira, xa ten todo controlado, a que si, cuñado? Ainda diría máis, teño todo baixo control. É imposible que non aprobe. De que aprobado falades? Do carné de conducir, Mondro. Ti. Serán os autos de choque. Vai rañala. Non durmades, Mirade que só falta un mes pro exame. Un mes? Prima, miro vais a presentar mañá o exame. Mañá? E non será moi cedo. Pero para que vai esperar? Mañá o examinador xa estará facendo digestión. Como? Que mañá o examinador dirá que está feito todo un campión. Pois a ver se é verdade. Sei os libros eses de pe a pa. E digo eu, se o sabe todo tan ben, non lle importará facernos unha demostración. Por suposto, eu fagoche unha demostración que non ti queiras, la verca. Non caias na provocación, cuñado. Dubidan da túa palabra. Estas víboras son xente ruín e miserable. Iso, vamos, cuñado. Ui, canta dignidade. Esta Mónica da noxe. Mira que desconfiar de min. Pasa dela. Hola. Hola. Que tal, Paula? Ben. Fixeche o recado, Marajota. Fixe. Ese xamón xa estará no restaurante. Está. E quedarían ben contentos. Sí. A xente en canto lle das un pouco de colesterol xa están felices. Moi ben, pois xa está todo, Pauliña. Ata logo. Chao. Cuñado, o aprobado está asegurado. Ese xamón será un argumento invencible. Que parviñas son as mulleres que para aprobar teñen que estudar. Oxe, ninguén lava no río porque para iso se inventaron as lavadoras. E ninguén estuda para os exames porque para iso se inventou o xamón da Fonsagrada. Chin, chin. Chin, chin, cuñado.
Bos días. Bos días, padre. Hoxe ten o exame no hospital. Como está? Algo nervioso. Creo que teño menos futuro que un seminarista. Non, quero dicir Quere que... tomar unha tila? Non, vou levar a Raqueliña ao cole. Xa tomarei unha despois na parroquia. E a que hora vai ao hospital? Despois do funeral. Non digo despois da misa. Pola tarde tesme que levar á piscina, eh? Ai, pola tarde. Que sabe onde estarei eu pola tarde. Se cadra, na mesa de autopsias. Tío, estás feito rei dos optimistas. Veña, vamos. Sorte, don Nicanor. Marcho pro exame. Repasaches ben os temas? Sí. Lavaríaste? A parte que me tocaba hoxe. Lavache os dentes? E sequei nos ben sequiños co secador. En fin, ti no exame procura parecer unha persoa razoable. Dentro do que cabe. Ti a calar escolopendra. Iso do carné vai ser pan comido. E sobre todo formalidade e prudencia. A min a prudente non hai que me gañe. A última vez que choquei foi contra unha ambulancia. Quedou contento don Nicanor co regalo? Pois a verdade aínda non o demos. Como Pedro non volveu por aquí. A ver se lle esqueceu. Extrañaríame no señor Barreiro. Ai, que malo vai pasar don Nicanor. Que non verá, chegando ao hospital morto de medo. When the saints go marching in, saints go marching in. Oh, when the saints go Yes, I to be in that number. When the saints go marching in. Now when the saints go marching by. Hola. Que, xa volveu Miro dese exame? Xa non tardará. Seguro que levaba todo ben aprendidiño. Muller, axudei eu. Oh, toda unha garantía. Va. Para Miro, aprobar o carné vai ser tan doado como papar un bocata de xamón. A ver se é certo esa precipitación en presentarse ao exame. Sí. Xa estou aquí. Pereira, tracatrá, Pereira, tracatrá. Que, cuñado, a cousa sería puro trámite, non? Dixéronme que non volvese por ali. Sí. Supoño que xa me mandarán o carné a casa. Como que non volveses? Sí, no exame teórico nunca viron nada igual. Pero acertaches tantas preguntas? Mais ou menos. Expliqueilles a miña teoría para aparcar en espazos pequenos entrando en quinta a 120 por hora. E que dixeron? Encantouches. E cando vin por ali o Evaristo ese, xa lle soltei iso de... Despois de comer xamón, calquera paso o exame feito todo un campión, chiscándolle un ollo, así, discretamente, como ti me aprendiches. E que pasou? Entón foi cando ele me dixo que era mellor que non volvese por ali. Ai, Miro, como foi o exame? De maravilla. Levaba todo previsto, e non como eses coitados que para probar teñen que estudar. Home, algo estudarías. Hola! Vai, a don Nicanor, moi feliz volve. Pois sí, é todo gracias a Pedriño Barreiro. E logo? Ai, mirade, antes de ir ao hospital pasei pola Flor do Perexil, o restaurante que está perto da parroquia, para tomar unha tila. E cando marchaba, a muller de Evaristo dixo que levase este xamón. Vai exemplar. Pero ese xamón... Cala, cuñado, cala. Eu leveino pensando que era pro comedor da parroquia, porque eles non o querían. Como que non o querían? Un xamón tan bo! E para que van querer un xamón na Flor do Perexil? Para comelo como todo o mundo, non? Pero se é un restaurante vegetariano. E ali non creo que coman moito xamón. É vegetariano o... Sí, Evaristo e a súa muller, os donos, son vegetarianos de toda a vida. Pero aquí non rematan as sorpresas. Ai, non. Chego ao coche, abro a tea para cheiralo un pouquiño e que atopo... Que? Esta carta de Pedro Barreiro. Despois de comer xamón, calquera pasa o exame feito todo un campión. E xa entendí. Que entendeu? Que era unha maneira de darme ánimos, home. A vostede? Claro, como fun facer o exame da vesícula, estaba tan preocupado. Por iso a nota di, despois de comer xamón, calquera pasa o exame feito todo un campión. Vin a nota de Pedro e foi como escoitar unha voz que dicía: pero Nicanor, déixate de lideiras, goza da vida, dos amigos, do xamón, que dunha molestia na vesícula non morre ninguén. Ai, así me gusta velo. E o exame? Non, estupendamente. Debín de coller unha friaxe ou algo así, porque eu estou de maravilla. Non sabe canto me alegro. Ves, Pedro Barreiro é un artista para estes asuntos. Pero que dio bazaroco ese de que o xamón era para darlle ánimos, non era para que aprobase eu. Hola, cuñado, que aquí algo foi mal. Mellor estarmos calados.
Ola, rapaces. Papá, daríaslle hoxe ese detalle ao padre Nicanor? O padre Nicanor. Era hoxe cando tiño que exame no hospital. Vaya, esqueceume. Papá, é un desastre. Tens razón, filla. Baixo agora mesmo ao suizo a ver se anda por ali. Polo menos preguntarlle que tal está. Así que esta é a cacho sorpresa que lle deu o abogado, Estábamos a preguntarnos que sería. Este Pedro é un amigo. Como coñece os meus gustos. Sí. Ah, padre, está aquí. Pedriño, gracias, moitas gracias. E logo? Por esta maneira tan original de darme ánimos. É tan eficaz. Non sei de que me fala. Non sei de que me fala. Ai, serás enredante. Veña, home, outra aperta. E mañá, gran merendolo de xamón. Convido eu. Ai, falou, padre. Pedro, que acerto co gasallo de Don Nicanor. Esa notiña tan graciosa. O señor Barreiro non falla nunca. Sí, señor. Este xabón está... Vai o viño, que? Trae máis Olimpia. Veña, veña, que non quede nin o oso. E xa me contará que ven esta festa do xamón, padre. Oi, Olimpia ben sabe por qué. Mellor que o explique o abogado, que foi o armadanzas de todo. Ai, sí. Xa vos lo contarei. Agora o importante é comer todas estas cousas ricas. Ai. Por Don Nicanor. É polo xamón. É pola vesícula. Mágoa que Miro e Antón non poidan estar aquí. Co que lles gustan a eles estas paparotas. Ui, hoxe están moi ocupados. Veña, veña, seguide. E a panada tamén, Veña. Vale, empezamos. Concéntrate, Miro, concéntrate. A ver, primeiro, que 3 documentos temos obriga de levar sempre no coche, O marca, o as, o... 3 documentos, Miro, pensa o ben, 3. Aquí nela conta como documento. Canto tempo levamos con esta leria, cuñado? 3 horas. 3 horas. Imos facer un descansiño, sí? A ver que nos deixaron para comer. Olimpia dixo que non lo deixaba nunha tarteira. Aquí está. ¡Ñu! ¡Mortadela! Pero isto é increíble. Mortadela, como se non me chegas a min con aturar as túas barbaridades. Se estamos aquí é porque o teu plan fracasou, mona. Se non foses un burro non che quitarían o carné, cangallo. Ai, sí, é quen dixo. O aprobado está asegurado. O calallo, come, cala, home. Claro que sí. Xamón non comerei, pero penso probar algo de porco. Para, cuñado, para. Ven para cá, cangallo. Damos las cuñado, non empeces, que iso é... Non corras. No, miro. Claro que